veces traen estas redes, pero as ponen baixiñas para xogar o tenis praia, así que vas a ir a unha praia bastante deportiva. Maradona no es una persona cualquiera, es un hombre pegado a una pelota de cuero, tiene el don celestial de tratar muy bien al balón. Es un guerrero, es un ángel y se le ve las alas heridas. Es la Biblia junto al calefón. Y el guante blanco pasado en el pie. Nico, parece que hay verdadera afección aquí o fútbol, praia, en Sade. Normal que un día así de verán hasta tanta gente esperando para xogar o fútbol. Bueno, la verdad es que aquí en Sade sí que hay moita afición este torneo. Xa hai moitos anos que vense realizando. En xeral, en Galicia, xa hai moitos anos que tamén le vamos practicando fútbol praia, ¿no? É un torneo que se celebra xuño, xulio e agosto. La verdad que é moi bonito porque sabes que hai un ambiente moi, pues, moi festivo, digamos, ¿no? Hai moita xente xove e eu creo que é moi bonito de ver. E que son todos os días, varios días da semana, como é? Esto é 3 días por semana. Bueno, pero a xente, ahora mesmo, todos os que están xogando aquí, que son xente aficionada. Sí, ahora mesmo este torneo é de aficionado, pero quen pode decir que algún destes xogadores non pode chegar ao primeiro nivel da selección? Bueno, mira, as normas, cales son as normas básicas do fútbol praia? Bueno, nada, son 4 xogadores e porteiro, o campo mide 36x28, e son 3 tempos de 12 minutos. E depois, nada, pues, todas as faltas son sen barreira, e simplemente, non hai moito máis truco. Que xoga xente de todas as cidades? Sí, aquí se pode xogar todas as cidades. Aquí, ata que non estes moi cansado, podes xogar. A ver, que estades aquí esperando, imagino. Non, xa xogamos, nos. Xa son o anterior partido. Ahora estamos a ver os seguintes partidos, a ver como xogan, a ver que tal. A ver, vos sodes un equipo de donde? De Betanzos somos. E cantos sodes? Pois somos sobre 12 persoas, máis ou menos. Mira, sodes aficionados ou...? Sí, totalmente amateurs. Vimos aquí a pasalo ben, a intentar xogar un pouco, sobre todo eso, pasalo ben, divertirse e gañar, sobre todo, se podemos. Somos un grupo de amigos de aquí de toda la vida y cada año que lo hacen, pues nos apuntamos siempre y nada, para pasarlo bien entre todos y disfrutar. É un pouco distinto que facemos o resto do ano, que estamos encerrados en pabellóns ou baixo a chuvia, e aquí polo menos xogamos de outra maneira que o resto do ano. De outra maneira, que hai menos lesións, non? Por exemplo, o que? Bueno, hai bastantes lesións, pode habelas, a verdade, porque o balón nunca sabes para onde vai ir, o mellor dáslle un cacho de area, pode ser moi peligoso, a verdade. Mira, e ese de se xogar sin botas, este... Sí, é o perigoso, pero bueno, tamén é a parte divertida. Sobre todo porque é distinto todo isto. Sí, bueno, tiene su dificultad, pero dentro do que cabe es más divertido. Puedes hacer más cosas, o sea... ¿En qué máis difícil, por exemplo, xogar na praia? ¿Dónde estamos a trancos? En conducir el balón por la playa, es imposible. Tienes que ser muy bueno para conducir el balón, o si no, es muy complicado. Pero bueno, tiene su diversión en hacer chilenas, tijeretas, para gente como Mares, que controlan más y saben de esto. Y nada, muy divertido. Creo que principalmente una o mar, ¿no? Porque ti todas las playas que puedes ver por Galicia son preciosas, ¿no? E dentro de todo que o xogo en sí, pues é un xogo espectacular, ¿no? Ten remates de chilena, ten remates que la verdad que son difíciles de ver no campo normal.